Ben, despois de unha intervención moi digna de un grupo parlamentario que traiciona diariamente o sector lácteo e o país, vergonzosa, indignante, nauseabunda intervención, señora García Pacín, nauseabunda, indignante, cóstame manter a raya a miña indignación do que vostede acaba de decir. Mire, a primeira alternativa que temos nós para o sector lácteo é non traicionalo. A segunda alternativa que temos é non traballar para a industria e para a distribución, que como están facendo vostedes. Xa non lles fai falta a industria e a distribución defenderse. Xa sai ao paso a señora conselleira que neste momento a que necesita defensa é a distribución e a industria. E por eso criminaliza os gandeiros. Non é momento de protestas. Ese é o momento. Vostedes traicionan e traballan para determinados intereses. E por eso se está cumplindo o seu plan. O seu plan é que pechen as explotacións, que pechen as explotacións para darlle negocio ás grandes empresas. Esas son as nosas alternativas, polo menos a honradez, cousa que vostedes non poden decir. Esa é a primeira alternativa. Moitas alternativas temos presentado aquí, máis que vostedes, moitas alternativas. Vostedes tiñan que ter feito neste país durante todos os anos que gobernaron unha ordenación do territorio, ¿verdad? Para poder competir en igualdade de condicións con outros gandeiros de outros países. Non a fixeron, fracasaron e compiten en desigualdade de condicións. Deberon de facer algún proxecto industrial, dedicar os cartos públicos a facer un proxecto industrial viable e lles diron a dous amiguetes 8,5 millóns de euros en alimentos lácteos, entre outras lindezas que vostedes son capaces de facer. Esas son as súas alternativas. E ainda veñen aquí a meter merda dos demais e do que facemos os demais. Mira, moitas máis que vostedes. Se aprobaron moitas máis nosas que de vostedes. E despois me di, vostede cree que con estes tres puntos se vai solucionar o problema da EITE? Non o digo eu, dixérono vostedes en setembro, porque o que estamos pedindo é que se cumpla o acordo do Ministerio que vostedes dixeron que era histórico e que iba a resolver o problema. Entón, vostedes dixeron que con estes puntos sí que se solucionaba o problema do sector lácteo. O problema é que vostedes non están nin siquiera cumplindo o asinado en setembro. E vostedes están votándose en contra de que se cumpla o acordado en setembro, de que nin siquiera se redactou un real decreto lei en sete meses. Nin siquiera eso, eso que lle poden decir vostedes os gandeiros. E ainda así, sin facer vostedes nin os mínimos deberes, son capaces de exixirlle aos gandeiros cousas cando son vostedes os que están traicionando diariamente a este sector. Non, creo que xa non hai remedio, xa trouxemos as iniciativas de todas as cores. Non hai máis remedio que, evidentemente, desaloxados do poder. Gracias, señor Sánchez.